Numerosas persoas quixeron voltar á época castresa, achegándose ata o mercado castreso de Boiro. Boiro accionou a máquina do tempo para voltar ao pasado, concretamente á época castresa. A cita tiña lugar este fin de semana e as rúas de Boiro engalanáronse para a ocasión. Os asistentes a esta popular feira puideron desfrutar dun amplo abano de actividades, Pasarruas, atuacións e espectáculos son só unha pequena mostra. Fakires, bufóns e guerreiros puseron as súas dotes en estea chamando a atención dos asistentes. <coughs> xunto con outros eventos semellantes que se celebran ao longo do verán en distintas localidades da comarca da Barbanza, trátase dunha maneira diferente de ver os mercados e aprender costumes e tradicións do pasado. Cesteiros, vidrieiros, torneiros amosaron a súa arte nas rúas.